800 rapaces participaron no torneo solidario de fútbol oito na pobra do Caramiñal, do que resultaron gañadores o Celta e o Rayo. 55 equipos das categorías Benxamín e Infantil participaron este fin de semana no torneo Solidario Fútbol 8, disputado na Pobra do Caramiñal. 800 rapaces de clubs de fútbol de España e Portugal foron os participantes neste torneo, entre os que se atopaban o Valladolid, o Sestao, o Baracaldo, o Deportivo, o Celta ou o Porto. O Celta resultou gañador da categoría Benxamí logo de vencer ao Porto por 3 a 0. Na categoría Levín foi o Rayo Vallecano que levou a vitoria contra o Celta por dous goles a 1. O evento resultou ser todo un éxito tanto a nivel futbolístico coa participación de 55 equipos como coa afluencia de público no campo. A recadación do torneo foi para a Asociación Española contra o Cancro. O torneo foi organizado por Julio Antonio Mariño. Conta coa colaboración da Asociación de Empresarios da Pobra, Asociación do Pequeno Comercio Centro Comercial Aberto de An, Asociación do Polígono Empresarial da Tomada, o Concello da Pobra, Federación Galega de Fútbol e a Secretaría Seral para o Deporte da Xunta.